Ames porque mancha todo. Eu quero que en Ames faga sol e nubes o sábado todo o día. Eu quero en Ames que faga sol e que caigan piruletas. Quere ir a París. E por que quere ir a París? Porque quero ver a Torre Eiffel e quero ir a Disney. Moi ben. Bonjour. A que lugar vos gustaría viaxar? A nós nos gustaría viaxar a Xapón. E sabes o que se fala ali? Que idioma se fala en Xapón? Xaponés. Konnichiwa. Eu con miña familia gustaría viaxar a Xapón. Sei algúns nomes de algúns animais. Raposo dice kitsune. Cervo dice chica. Cervo, o digo, macaco en xaponés dice shuri e gato neko. Sayonara. Hola. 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 A ver, ¿a qué sitios vos gustaría ir? A A Japón Xapón e e Italia. Vale. ¿Cómo se di moitas gracias en Xaponés. japonés e en italiano? A ver. Ari... Oh, Grazie mille. sí? Arigato gozaimasu. O xogo da carrasquilla é un xogo axiolado. O xogo da carrasquilla é un xogo axiolado. Baixar os ollos en terra, todo mundo fica mirado. Baixar os ollos en terra, todo mundo fica mirado. Dame un beso, mariquilla, que eu che darei un abrazo. Dame un beso, mariquilla, que eu che darei un abrazo. Ai, que vida é a nosa, dar beijinhos, dar abrazos. Ai, que vida é a nosa, dar beijinhos, dar abrazos. Un arco da bella porque me gusta e tamén porque hoxe pola mañan cando cheguei ao cole pois vin o arco da bella. Este é unha andoriña e a andoriña le gusta voar ao ceo moi alto. Que son as ondas do mar porque e veñen dun río galego. Mamá estaba calda de unhas serpas galegas. A miña mamá díxome que podíamos fixer este tatuaxe de Rosalía Castro e la idea mía foi dibujar este esquío. E que pon aí? Amoriños das silveiras que eu lles daba o meu amor.
Queixo, non che me queixo.